A continuación, vai escoitar 2 veces seguidas un diálogo. Tome as notas que precise. Hola, Celia. Hola, que tal? Que tarde ves? Sí, é moi canso. Non vexo a hora de meterme na cama. Pero como te vas meter na cama? Se hoxe é venres. É que estou esgotado. Teño que descansar, de verdade. Non, que quedamos para cear fora, non lembras? E despois podemos ir tomar unhas copas, bailar un pouco... Nin de broma. Tiven un día moi duro e prefiro quedar na casa, relaxarme e deitarme cedo. Pero por unha vez que Suso e Candela se animan a saír, non me parece xusto. Vai ti con eles e dilles que non podo, que xa volvemos quedar outro día. Non, Pedro, non. Se non ves, eu tampouco vou. Tamén estou cansa do traballo, pero non me gusta quedar na casa os venres pola noite. Sae todo o mundo. Vale, pois facemos unha cousa. Saímos cear fora. Pero só ceamos e logo volvemos. E tomamos algo despois, por favor. Sabes que os bares non me gustan moito, coa música tan alta, a xente fumando... Eu coñezo un local onde poñen unha música tranquila e relaxante. Imos alí, tomamos unha copiña, falamos un pouco e logo volvemos á casa. Prométocho. De acordo. Pero só a ese bar é só unha copa, vale? E ás 2 como moi tarde quero estar na casa. Pero na casa, Pois vou chamar a Paula agora mesmo e confirmar a reserva do Don Poltro. O restaurante novo que ten unhas degustacións de pratos exóticos e todo está moi bo, non sabes? Eu prefería tomar unhas racións. Polvo, mexillóns, chourizo ao viño, empanada... As de toda a vida, vaya. Home, tamén hai que variar algo, non? O domingo temos festa na aldea e imos comer todas esas cousas. E alégrate, anda. Xa verás que ben o imos pasar.